Imos coa información deportiva. No marco da programación do verán organizada polo Concello de Outes, tamén se contempla unha variada programación deportiva para todas as idades. En Outes apostan pola saúde e o benestar da veciñanza. Nesta liña elaboraron xunto aos clubs do municipio unha ampla programación de actividades deportivas para este verán. Actividades que se desenrolarán no pabillón deportivo e no campo de fútbol da Serra, así como deportes náuticos no Freixo. Que é outra das ofertas importantes que temos. Bueno, como todos os anos, se celebran distintas actividades das escolas deportivas, tanto do Concello como en colaboración cos distintos clubes, durante todo o verán, destacar as que se desenvolven no campo de fútbol e nos pabillón, tanto no pabillón da Serra como no pabillón do Cruceiro, con unha oferta moi diversa de actividades deportivas, e tamén destacar, como todos os anos tamén, pois as actividades do centro náutico, non? Pois tanto os cursos, as actividades de vela, de windsurf, bueno, o que queremos é poñer en valor, bueno, pois un espazo que, bueno, invita aos deportes náuticos e a celebración de actividades náuticas. E dende hoxe ata finais de agosto desenvólvense as denominadas actividades en movimento e integradas por clases de zumba, pilates, bodyjam ou full body, que se realizarán nas prazas de Galicia e do Bosque ao aire libre. As inscricións poden realizarse no pabillón ou na Casa da Cultura. Novo que chamamos prazas en movimento, que son as prazas de aquí da Serra de Outes, donde se van a celebrar distintas actividades tanto de zumba, como de pilates, como de body jump, como de full body, nas prazas de Galicia e na Praza do Bosque, coa intención justamente de, bueno, pues, dotar de vida as nosas prazas de aquí da vila da Serra, non? Tamén retorna a iniciativa Camiñando o noso patrimonio, logo do éxito obtido na primeira edición. Trátase de andainas que percorren puntos de interese do Concello, como as carpinterías da Ribeira. Camiñando o noso patrimonio, donde vamos a darlle a coñecer, neste caso, pois, aos nosos visitantes, pero non só, pois, determinados elementos patrimoniais do noso Concello, como pois, o Castelo de Outes, a Torre dos Mouros e a Fervenza de San Paio en San Lourenzo, e outros lugares, non? Despois vamos a organizar unha serie de visitas aos petroglifos e criptógrafos, en este caso, tanto de Fonte Moureira como da Carballa. Isto vanse celebrar tanto en xullo como en agosto. Os maiores contarán novamente coas camiñatas saudables que se están a celebrar xa dende o mes de xuño. Dispoñen dunha información máis ampliada no portelo do Concello.